O noso recoñecemento á Comisión pola Recuperación de Memoria Histórica da Coruña e máis a Casa Museo Casares Quiroga pola organización. E síntome moi honrado en representar o Seiquín neste acto de presentación de Loita de Clases e Represión Franquista no Mar 1864-1939, Edición Xerais de Galicia, que é a casa editora da obra de Dionisio Pereira. Aquelas persoas máis conscientes tiña que coller cartilla, colchoneta e vía. Listas negras. Esas listas negras indas coñecín eu no Porto de Celeiro hai dos 92 17 e 18 anos. Ainda existían listas negras da folga que hubo en Celeiro do ano 78 e que perderon por goleada os traballadores. Na Coruña, 1902, a Sociedade de Resistencia, que nome tan bonito, la Humanidad Libre. E despois, por suposto, o protagonismo do grande Sindicato do Mar, el Despertar Marítimo da CNT, que conseguiu, como dixen, grandes logros sociais, que fixo soar as buguinas da flota no muro para chamar a defensa da República e que logo mantivo esa rede clandestina que, como todos e todas sabedes, permitiu a fuga por mar de xentes de todas as ideoloxías. Que un autor da valía de Dionisio Pereira pensase en Xerais para publicar a súa investigación foi para nós un gran recoñecemento. Dionisio era xa autor de Xerais como integrante do colectivo de Historia Xerminal na obra O Movemento Obreiro en Galicia, editado en 1990. Velaí a gran confederación estatal co coruñés Manuel Montes como secretario xeral, sindicatos e asociacións de resistencia que naqueles anos 30 reclamaron e moitas veces acadaron logros impensables ata moitas décadas despois. Falou do descanso dominical, bases reguladas de traballo, descanso para os barcos gransoleiros, cobertura en caso de accidente, en fin, como se resume nunha cita do libro, dito coas palabras dun pescador de Pontedeume, na beiramar reinaba a República. Digamos que foi esta cidade na que, de alguma maneira, o mar formou parte xa en diante da miña paisaxe vital. Coa iniciativa aquela de bo recordo, espero, que se chamou o Barco da Memoria, que levaba o Idria, aquel vapor que lamentablemente hoxe ten que andar buscándose a vida por Algeciras porque aquí no país ninguén lle bota, me refiro sobre todo aos poderes públicos, non lle bota unha man, pois o Idria levaba na súa bodega a exposición Os Mártires do Mar, que de alguma maneira xa daba conta de que había vimbios suficientes como para poder falar da intensísima represión que sufriron os traballadores e traballadoras organizados no mundo do mar. Pois tentei salientar un feito de que a represión non ficou sen resposta, mesmo nos peores intres do período bélico, no ano 37, no ano 38, cando calquer sinal de resistencia, e sobre todo resistencia organizada, pagábase coa vida. Mais unha vez, os abraillantes episodios das 75 fugas por mar que hubo no 40% dos portos galegos, con máis de 80 barcos implicados e máis de 800 persoas que puderon fuxir ou intentaron fuxir, en algún caso, naquel intre, pois entendo que estes abraillantes episodios que aínda hoxe producen arreguizos e non tiveron comparanza no resto do litoral español, entendo que resultan exemplares en canto ás actividades resistentes no noso país, na toda a historia do noso país. Nesta altura, seguro que xa vos decataría desde que este non é un libro neutral. A patronal sempre tivo que lle escribir, sempre. Antes, algunhas plumas da entidade de Valentín Paz Andrade e de Francisco Paco del Riego, é dicir, persoas nada sospeitosas de simpatías co franquismo, pero escribiron a patronal e de unha maneira espallaron a súa memoria. E hoxe, pois tamén, hai admirados compañeiros meus, como Chus Giraldez e San Carmona, que tamén siguen a escribir a patronal. O que naturalmente é lícito, pero digamos que eu intento situarme nun plano diferente. Para colegas de longa andaina como Chus Giraldez, Eliseo Fernández, Gonzalo Moedo, Víctor Oia, Antón Mascato, Bernardo Maiz, todo o meu reconhecemento. E tamén quero enviar unha dedicatoria especial aos meus compañeros do proxecto Noves e Voces,
pois non en van o traballo en boa medida un dos moitos resultados desta iniciativa que non me podo resistir máis unha vez a dicilo, é unha iniciativa merecedora dunha maior consideración e aportación de medios económicos por parte dos actuais responsables políticos do noso país. E para todos vós, amigos e amigas, pois, obrigado por esta vosa asistencia. Nos vamos. Até agora, a única versión que coñecemos é a versión da patronal pesqueira e da patronal conserveira. Unha versión que, como digo, debe ser respetada, pero que tamén pode ser contraposta.